A vocación de apaixoados pola cultura galega que engrandece Xosé Manuel e a súa filla fainos merecedores de ser empregoeiros en Carballo. Parabéns aos ointes. Son testemunhas da riqueza e valores do noso Nadal galego que nos deron a coñecer Xosé Manuel e Icía. Xosé Manuel é graduado na Facultade de Filosofía e Letras. Fixa a súa tese sobre la Barta Pose, autor o que Xosé Manuel pide que se lle dedique un día das letras galegas. Non esquece Xosé Manuel a súa patria pequena. Velaí o seu recoñecido estudo sobre don Saturnino Cuña Alois, o párroco de Cesullas, autor do Berro Seco. Son moitos os artigos, prólogos, conferencias, nos que Xosé Manuel manifesta e suliña os seus saberes de amante de Galicia. Así os nosos regaifeiros, as escritoras de tradición oral que gardan tantos secretos sobre tradicións, evolución da fala galega, son un extenso capítulo na xenerosa produción cultural de Xosé Manuel. Tamén atende os traballos de acreditados autores como os integrantes no Batallón Literario da Costa da Morte. Foi secretario fundador do Instituto de Estudios Bergantiñáns e a alma do Centro Cultural Pondaliano xunto con esclarecidos meritísimos compañeiros. Colabora en estudos sobre o monasterio de Santiago de Mens. A súa filla, Icía, segue os pasos de seu pai. Temos, pois, que agradecer a esta familia o exemplo que nos dan. Así se transmiten os mellores valores que levamos herdados dos nosos maiores. Pois gracias, Xosé Manuel, gracias por anunciarnos o Nadal deste ano. Gracias polas palabras, don Xosé Pumar Gándara, e gracias polo convite ao pregón. Quedamos en que eran 5 minutos, contámoslo, van a 7 minutos, na casa polo menos, aquí a ver como queda o ritmo, non? Dado que fixemos un traballiño, Icía e eu, sobre as cantareiras das letras galegas do ano 25, pois o pregón parte dai, porque teñen moito que ver co tempo de Nadal estas mulleres. O pregón titúlase O Nadal e as cantareiras das letras galegas 2025. O tempo de Nadal artella as nosas relacións de vida e tamén sociais. Danos a benvida, co nacemento e adoración do neno Xesús, pero tamén nos leva a despedir o ano vello e a recibir con esperanza o ano novo. O 2024 vai cumprindo cos seus últimos alentos e o 2025 agarda por nós cos seus cueiros de bebé a piques de vir ao mundo. Na sesión plenaria do pasado mes de xullo, a Real Academia Galega acordou dedicar as letras galegas do 2025 ás cantareiras, máis en concreto ás pandereteiras da Costa da Morte. Da parroquia de Mens, concello de Malpica de Bergantiños, elixiu as irmás Asunción e Prudencia Garrido Ameigenda e a súa veciña Manuela Lema Villar. Do lugar da Aranzón, parroquia de Ozón, San Martiño de Ozón, concello de Muxía, a unha descoñecida chamada Josefa Eva Castiñeira Santos. Da aldea da Vila da Igrexa, parroquia e concello de Cerceda, elixiu a tía e sobrinha Adolfina Casás Rama e Rosa Casás Rama. Ambas compartían apelidos. Estas 6 protagonistas representan o papel imprescindible que miles de mulleres galegas cumpriron ao longo de varios séculos para manter o noso legado da oralidade, composto por melodías, poesía e bailes populares, entre outras manifestacións. A estas 6 cantoras e poetisas recolléronselle melodías e cantigas de muiñeiras vellas, de muiñeiras novas, de muiñeiras punteadas, xotas ou maneos, valses, agarrados, pasodobles, chotis, comparsas, cantos de Nadal ou de Reis e arrolos. Mirade que importante tesouro conservaron estas nosas mulleriñas da aldea, pero da aldea con mayúsculas. O grupo máis estable das pandereteiras de Mens, Teresa da Canóniga, Delia da Gaga, Asunción de Beán, Prudencia da Beán e Manuela da Benita,
durante os anos 70 e 80 do século pasado foron as nosas tanxugueiras, as nosas vellas tanxugueiras. Precisamente, o seu nome artístico era o das vellas de Mens. Bautizáronas así por como ían vestidas, sempre de roupa escura, tamén polos seus cantos e bailes arcaicos e pola súa maneira de tocar en a pandeireta co puño pechado. Des que subiron ao escenario do Teatro Colón na Coruña en maio de 1972, pisaron escenarios de toda a península, Carballo tamén, e Francia e mesmo Arxentina. As vellas de Mens foron as primeiras pandereteiras que subiron a un escenario cun grupo folclórico, da man do mestre de baile Manuel Cajaraville de Negreira, mestre de baile da agrupación folclórica Turuxo da Coruña, abriron un novo camiño no campo do folclore galego. José Faeva Castiñeira Santos, veciña de Muxía, instalouse no lugar de Loureiro, na parroquia de San Pedro de Visma, e xunto coa súa irmá Engracia foron as primeiras pandereteiras en subiren a un escenario cun grupo folk, nada máis e nada menos que co mítico Grupo Milladoiro. O seu ronsel seguiríano despois grupos como Leilía. Adolfina e Rosa Casás nunca pisaron escenarios, non compartiron bailes con grupos folclóricos nin con grupos folk. Elas só cantaban e bailaban en fiadas, en mallas e nos tempos de Nadal e de Reis. Destas 6 cantareiras das letras 2025, Adolfina e Rosa son as únicas que nos legaron cantos destas festas que hoxe comezamos. Do seu canto de Reis só se conserva un fragmento que corresponde con estes versos. Xa saíron do Oriente 3 reis en compañía, guiados por unha estrela que a Belén leva a guía, a estrela que os guiaba máis que o sol resplandicía. Por fortuna, a investigadora suíza Dorothy Schubart, autora do cancioneiro popular galego, recolleulles un canto de Nadal enteiro, propio para interpretar noutrora polas portas das casas das nosas aldeas e vilas. Di así: a Virxe María, San Xosé tamén, ían camiñando o camiño a Belén. Son amantes firmes que polos camiños íanse falando con grandes cariños. Palabriñas santas dignas de adorar, din que a Belén queren con día en chegar. Foron camiñando, logo encontraron con 2 pasaxeiros a quen preguntaron se cara a Belén non hai camiño dreito, que lle contestaron con moi pouco xeito. A onde camiña quixera saber un home de noite con unha muller. Se porque bonita non hai outra igual pensas que é roubada, pensades moi mal. De que é a miña esposa, testemunho teño, se o queredes ver logo volo enseño. Foron camiñando, moi logo encontraron con un portal vello en onde petaron. Fixeron proxecto de alí se quedar, porque non podían xamais camiñar. Pola medianoite naceu un meniño, entre pallas e herba, o verbo divino. Cara máis bonita, rostro máis florido, non o puxo Deus en home nacido. Que fillo da Virxe non ten que dicir, que veu a este mundo para nos redimir. A Real Academia Galega quixo facer protagonista das letras a estas 6 cantareiras do rural, mas ben vemos que son e serán protagonistas en todos os momentos do ano. Esta riqueza de cantos de Nadal así se encargará de recordárnoslo.